Buenos días, benvidos a esta sesión de tarde das Jornadas de Galicia na Segunda Guerra Mundial. Antes de nada, quería agradecer ao Consello da Cultura Galega e ao profesor Luís Domínguez Castro que organiza estas jornadas a invitación para estar aquí hoxe presente e pensar que eu podía aportar algo para estas interesantes jornadas sobre a incidencia que tivo a Segunda Guerra Mundial en Galicia. A min correspóndeme falar de dúas das redes máis importantes asentadas en Galicia nese momento dende un punto de vista internacional ou transnacional, se quere dicir. E digo importantes porque foron ao final as redes que, como poño nese título, obtiveron a victoria na Segunda Guerra Mundial. Unha delas a rede norteamericana, os estadounidenses, e outra sen exército, pero tamén tendo a victoria, que foi a rede vaticana ou a rede eclesiástica. Sen dúbida algunha, despois do final da guerra, pois tanto as posicións norteamericanas en Europa como as posicións do Vaticano en Europa reforzáronse, foron moi significativas. Apreciar como esas redes traballaron en Galicia permite ver que Galicia tiña un significado especial no mapa, non simplemente porque houvese ou non houvese máis ou menos wolframio, senón tamén pola súa situación estratégica. É un pouco o que imos ver o que pretendo presentar nesta exposición. O primeiro que vedes aí nesas 4 imaxes son, bueno, pues os dos logos, o logo do Vaticano e o logo dos Estados Unidos como dous grandes imperios, o imperio tradicional da cristiandade católica e o novo imperio que establecese no século XX, que é o imperio norteamericano tamén, con esa idea de cristiandade, ainda que tende un planteamento máis protestante, máis evangelista. O sea, que digamos que teñen certas semellanzas, pero, lóxicamente, vemos que veremos en Galicia que son redes moi distintas, pero que van ter intereses comuns que van fortalecer co paso do tempo unha alianza. Ese interés común fundamental vai ser derrotar primeiro o nazismo, como veremos nos últimos anos da Segunda Guerra Mundial, unha vez que a expectativa de desaparición do nazismo é máis que evidente, pois a derrota do comunismo nos seguintes anos. Iso pode apreciarse en Galicia. O que vou comentar fundamentalmente está extraído de fontes norteamericanas, posto que as fontes vaticanas que desexaba estudar e que tiña previsto estudar xa para esta exposición, bueno, pois neste momento están abertas, están disponibles, pero as circunstancias, como sabemos, da pandemia, pois impiden ou dificultan moito a accesibilidade dos arquivos, de maneira que quedan un tanto pendentes, pero só cas fontes norteamericanas, tanto da Conferencia Episcopal dos Estados Unidos como da Embaixada Norteamericana, ou, sobre todo, moi importante, do Departamento de Estado e dos servicios de inteligencia neses anos, bueno, permiten que teñamos un panorama do que vou falar, no que podo anunciar algunhas pistas, algunhas hipóteses e tamén confirmar algunhas cuestións que xa podemos establecer. O primeiro que habería que decir, e por eso poño esas dúas imaxes aí de dous anuncios deses anos, é esa conexión transatlántica de Galicia moi directa. Lembremos, por exemplo, pois a existencia dos vapores, dos correos, entre os portos de Galicia, os principais portos de Vigo e A Coruña, Nova York ou Filadelfia, neses anos, pois esa que tanto polo tráfico marítimo como polas comunicacións, lembremos, por exemplo, a existencia do cable inglés ou do cable alemán, as redes telegráficas que unían Europa e América pasaban por Galicia, pois Galicia vai ter, a pesar de estar nesa suposta periferia europea, vai ter unha importancia estratégica moi notable, que vai ser destacada polos norteamericanos e tamén polas fontes eclesiásticas vaticanas. Polo tanto, temos a presencia e a conexión de Galicia que redes en América. A redes en América, dende un punto de vista norteamericano, dende a conexión co Atlántico, a conexión fundamentalmente con Nova York. Dende un punto de vista vaticano, as redes hispánicas da relación do catolicismo ca hispanidade, con Latinoamérica, etc., que tamén vai estar en relación ca incidencia que ten o hispanismo por unha parte e o panamericanismo por outra, desde o punto de vista norteamericano,
pero tamén non podemos esquecer as redes con Portugal, que van ser moi importantes. Portugal vai ser un aliado estratégico durante a guerra para os británicos, pero tamén para os norteamericanos. Lisboa vai ser unha base de operacións moi importante para os servicios norteamericanos, non só os servicios de inteligencia, senón tamén os servicios de, por exemplo, de axuda aos refugiados, os servicios de cooperación económica. E a conexión con Lisboa, a conexión con Porto, lembremos que, por exemplo, en Porto está exiliado Gil Robles, unha boa parte dos católicos españois republicanos posibilistas que están exiliados ou en Portugal, no Portugal de Salazar, da ditadura de Salazar, ou en Suiza, que tamén será outra conexión clásica en Friburgo, na Universidade de Friburgo, en Suiza. E, polo tanto, bueno, esas conexións son importantes. E, por outra parte, tanto para a Igrexa Católica como para os Estados Unidos, hai un relato que preocupa sobre a construción europea, no que aí os católicos van ter moito peso. Lembremos o significado do Camiño de Santiago, que non é nada novo, senón que xa é moi importante nese momento, como esa visión da tradición europea cristián que vai se reforzar fronte ás amenazas. A primeira, como dicíamos antes, vai ser a amenaza do nazismo e logo a amenaza do comunismo. E polo tanto hai eses puntos de conexión que non son despreciables e que teñen que terse en conta. Por suposto, na Segunda Guerra Mundial, todas as decisións a evolución desas redes vai depender do contexto bélico e vai depender dos resultados militares, ¿no? Dos resultados que ocurren na fronte, ¿no? Pero tamén da información que chega dos servicios de inteligencia. Por suposto tamén a desigualdade entre a rede vaticana, a rede eclesiástica, e a rede norteamericana é enorme en Galicia. A rede vaticana ten unha extensión en Galicia moi notable, moi tradicional, moi numerosa, con moitos recursos e, polo tanto, pode contar con moitísima información, pero tamén con recursos de apoio ao seu labor, frente a unha rede norteamericana que neses momentos é moi feble aínda que, como veremos, vai ser reforzando progresivamente a raíz da Segunda Guerra Mundial. Eses inimigos comuns son os que van a marcar as pautas de cooperación entre católicos, algúns católicos, como veremos, e as redes norteamericanas en España e tamén en Galicia. Ben, pois entrando xa na análise de cada unha desas redes, vou dedicar un tempo a comentar a rede vaticana ou a rede eclesiástica en Galicia neses anos e a súa evolución. Empezando, por exemplo, polos obispos, é significativo o cambio de tendencia que marcan os tempos. Se fixámonos neste cadro, os bispos que están na Segunda Guerra Mundial en Galicia, nas dióceses galegas, e non é unha cuestión especial de Galicia, senón que vai ocurrir isto en toda España, son bispos que se aviñan ou dos anos 20 ou dos anos da Segunda República. Foran designados polo Vaticano nese momento. Non vai haber novos bispos ata o verán de 1944. E iso ten que ver cunha posición de cautela, cunha posición de certo temor, cunha posición de espera, de agardar unha maior claridade de acontecementos. É certo que hai un acordo entre o Vaticano e o régimen autoritario, a ditadura de Franco, con respecto ao nomamento de obispos a finais de 1941, precisamente cando o nazismo está no seu momento máis álxido, pero ese acordo na práctica non se vai poñer a funcionar ata o verán de 1944, cando en realidade empeza a haber novos bispos nomeados con novos plantexamentos e que, como imos ver, son plantexamentos fundamentalmente de bispos que se san pois moi distantes dos posicionamentos nazis ou dos posicionamentos máis cercanos á falanxe, non? Neste caso, por exemplo, o bispo Leopoldo Eijo Garay, que levaban desde 1922 sendo o bispo de Madrid e o bispo máis cercano ás tesis e ás posicións da falanxe, un obispo que poño aí porque, aínda que non ten que ver directamente neses anos cunha diócese galega, si ten que ver directamente porque el, procedendo de Vigo, pois tiña moita influencia, seguía a ter moita influencia na diócese de Tui Vigo e sobre todo na cidade de Vigo, como sabemos, pois as súas redes e as conexións con falanxe eran moi intensas.
digamos que era o bispo da tendencia máis clérico-fascista que unha das tendencias que pronuncian neses anos. Pero frente a él estaban outros bispos de tendencia moito máis tradicionalista, como podía ser Cerviño González, que estaba moi enfermo nesa época, ou Balanza Navarro, ou bispos de tendencia posibilista, máis abertos a unha acción social, que intentaran conciliar posicións tamén co galeguismo na Segunda República, como o bispo Antonio García García, que moi significativamente vai ser ascendido a arcebispo de Valladolid en 1938, pero vai manterse como administrador apostólico de Tui, é dicir, bispo en ausencia de Tui, ata 1944. Como digo, en 1944, no momento de 3 bispos a López Ortiz, que é o primeiro en ser nomeado para a diócese de Vigo, é un obispo dunha nova tendencia eclesiástica, que é unha nova tendencia que ten que ver co Opus Dei, moi tradicionalista, pero moi alonsada, polo tanto, das posicións da falanxe e do fascismo. O mesmo sucede con Francisco Blanco Nájera, vai ser nomeado obispo de Ourense, de posicións moi tradicionalistas, moi cercano ao cardenal Segura, que nese momento é arcebispo de Sevilla. Logo hai un bispo auxiliar de Santiago, que vai ser nomeado Souto Vizoso, e finalmente, este período da historia da Segunda Guerra Mundial remata con o nomamento de Quiroga Palacios como obispo de Mondoñedo, que vai ser logo novo arcebispo de Santiago de Compostela, co paso do tempo, cardeal e incluso presidente da Conferencia Episcopal Española, primeiro presidente da Conferencia Episcopal Española no ano 1966. Ben, polo tanto, é importante ver que dentro dos bispos hai varias tendencias, identificar esas tendencias, e hai varios tempos, non? Varios tempos que só polo nomamento dos bispos poden indicar algo de esa posición vaticana e da evolución das súas redes. Xunto aos bispos están os vicarios. Os vicarios, na realidade práctica, son o día a día da igrexa de cada diócese, e, polo tanto, o seguimento de que ocurre con eses vicarios é moi importante. Como vemos, os vicarios vanse manter fundamentalmente durante toda a Segunda Guerra Mundial os mesmos que xa estiveran xestionando toda a cuestión dos posibles conflictos na República e durante a Guerra Civil. É dicir, son os mesmos os que quedan ao cargo de xestionar o día a día desas dióceses e, polo tanto, teñen unha posición moi importante. Significativamente un deles, que tivo bastantes conflictos ca falanxe en Tui, que traballou para o arzobispo Antonio García García en Tui, este arzobispo que dicíamos que vai ser arzobispo de Valladolid a partir do ano 38, vai ascender para ser rector da Universidade Pontificia de Salamanca no ano 44. É dicir, como vemos, esas posicións posibilistas e, sobre todo, moi distanciadas fronte a falanxe, van ser premiadas polo Vaticano xa no ano 38, pero despois no ano 44. Con respecto a fronte seglar, os católicos non do cleros, non os católicos militantes, bueno, son os anos da Acción Católica, unha Acción Católica que é moi feble nese momento fronte ao crecemento espectacular do que é a sección femenina e das seccións a falanxe en xeral, e que vai ter tamén un proceso de renovación. A partir do ano 42, volve a ser unha data importante, ano 42, verán do 42, empiezan a cambiar a tendencia na fronte militar tras a entrada dos Estados Unidos na guerra, uns meses despois. Vai haber unha renovación dos directivos da Acción Católica que nese momento era calificada despectivamente pola falanxe e polos católicos máis cercanos ás posicións fascistas como unha posición aliadófila. É moi significativo que a palabra romanista ou romano utilizábase despectivamente dentro dos católicos españois máis tradicionalistas. Ser católico romano era despectivo, pois estaba seguindo as directrices de Roma e, polo tanto, pactando, intentando conciliar co posible liberalismo de alguma maneira, ou ser máis aperturista, posibilista.
Ese término de ser romano como algo sospeitoso, por exemplo, de Quiroga Palacios dicíase constantemente é romano, sospeitoso de conciliar cas novas modas chegadas de Roma, pois cámbiase rapidamente en todas as publicacións que falanse por aliadófilos. Son aliadófilos, non só son romanos, senón que son aliados dos británicos e dos intereses dos norteamericanos, dos franceses, etc. Por lo tanto, perigosos. Dentro da Acción Católica vai haber dous grupos, un que xa viña de antes, o grupo dos propagandistas, que vais a sentar fundamentalmente na Coruña, a través do diario Lidial Gallego, que vai ser moi importante xa nos anos 20 e nos anos 30, pero nos anos da guerra é moi importante a chegada dos primeiros membros do que vai ser o Opus Dei, que fundamentalmente aséntanse en dous lugares. Un, que vai ser a Universidade de Santiago, con a consecución de varias cátedras. En 1943 Amadeo de Fuenmayor, é a primeira cátedra de Dereito. Logo Álvaro Dors, Laureano López Rodó pecha este período en agosto de 1945, que seguindo a súa cátedra. Van ser tres grandes puntais da expansión do Opus Dei en España, fundamentalmente en Galicia, nos anos seguintes, e en Tui, ese bispo do que falamos antes, José López Ortiz, que vai ser moi cercano tamén ao Opus Dei. E, por tanto, é unha rama, é unha corrente a seguir dentro do catolicismo que, como sabemos, vai ter moito peso nos anos seguintes, e que vai conciliar esa posición tamén de achegamento ás posicións tradicionalistas, posibilistas, tradicionalistas e posibilistas ao mesmo tempo, sen descartar as posibles conexións con Norteamérica, cos católicos norteamericanos. Pensemos que o Opus Dei, por exemplo, funda o seu primeiro centro en Chicago en 1950, o seu primeiro centro nos Estados Unidos. É dicir, poucos anos despois, xa está o Opus Dei en Chicago. Respecto ás redes dos Estados Unidos en Galicia, bueno, o primeiro que hai que dicir é que, lóxicamente, eran redes moi febles, pero tiñan unha base fundamental que era a embaixada norteamericana. A embaixada norteamericana estaba o consulado norteamericano. O consulado norteamericano estaba na cidade de Vigo, que, como sabemos, pois, por varias razóns, era unha cidade importante desde un punto de vista estratégico na Segunda Guerra Mundial. Falase sempre do tema dos submarinos, pero tamén o tema das comunicacións, do cable, e o tema o seu porto e a súa conexión co Atlántico, etc. Vai ser neste consulado de Vigo onde van chegar persoeiros importantes para a diplomacia norteamericana, como vai ser, por exemplo, George Herring, que chega en 1940 e non chega de calquera sitio. George Herring, que vai ser cónsul en Vigo, chega primeiro de Varsovia, está e vive o primeiro ano, os primeiros meses da ocupación nazi soviética de Polonia, despois pasa por Berlín, e despois de estar uns meses de asesor en Berlín, recaba en Vigo, onde vai ser durante uns meses tamén cónsul, e logo vai pasar directamente a embaixada en Madrid como un dos asesores principales e un dos secretarios, finalmente veremos, do embaixador Hayes no ano 43 ou no 44. Vai ser unha persoa moi significativa nas redes norteamericanas. Pero as redes norteamericanas non redúcense a redes diplomáticas oficiais, o que sería a embaixada e o consulado. Nese momento temos que pensar tamén todo o que é a canalización a través de redes privadas do Servicio de Axuda aos Refugiados, que canalízase fundamentalmente a través de Lisboa, pero que pronto vai instalar sedes noutros lugares, en Madrid, en Barcelona, para canalizar toda a axuda aos refugiados ou aos exiliados procedentes dos países ocupados polo Terceiro Reich en Europa e que recaban en España antes de sair cara ao norte de África ou cara aos Estados Unidos. Non son refugiados judeos, son refugiados de outras posicións confesionais, de diversidade ideolóxica que fuxen do nazismo, fundamentalmente. E, por outra parte, temos, ademais, a implementación dunha rede de información, dunha rede de espionaxe, a primeira rede de espionaxe norteamericana en Europa, que vai ser a Oficina de Servicios Estratégicos, o SS, o precedente da CIA, e que vai ter os seus delegados en España con
varios asentes que van pasar por Galicia. Por exemplo, o primeiro deles Walter Booth, o segundo Francis de Lucía, Jack Pratt, e finalmente Gregory Thomas, que van ser os encargados deses servicios de inteligencia en España e que van visitar con bastante asiduidade Galicia ou pasar por Galicia por varias razóns. Algunhas xa as comentáramos, pero incido na cuestión da conexión con Lisboa e a conexión con Portugal. O traspaso da fronteira entre Portugal e España vai ser moi importante para eles en búsqueda de información, en búsqueda de recursos para facilitar esa conexión do chamado eixo ibérico. Por último, se facemos alusión ás redes máis directamente aliadas do Vaticano cos Estados Unidos e a súa incidencia en Galicia, bueno, poderíamos ver que, bueno, pois poño aí un esquema, un organigrama de como conectas estas redes e poño en azul aquelas persoas que teñen unha relación máis directa con Galicia. Por exemplo, Michael Joseph Reed vai ser o secretario xeral o que logo vai ser a Conferencia Episcopal Norteamericana, que vai ter directa conexión a través da súa correspondencia e a través dos seus consellos ou do seu asesoramento co corresponsal do servicio do Catholic News Service en España, que era un sacerdote galego de Cangas, Manuel Graña González, que dende o ano 21 ou ano 42 vai ser o corresponsal dos católicos norteamericanos en España e para España, este sacerdote que ademais vai ser o primeiro director da Escola de Xornalismo en Madrid, ¿no? A Escola de Xornalismo do debate. E que, sen dúbida, vai ser unha conexión importante. Por exemplo, vai facer varias entrevistas a Franco, que van ser publicadas en medios norteamericanos, etc. E outra conexión ven a través de Pax Romana, que é esa organización internacionalista que naceu en Suiza, en Friburgo, pero que a partir de 1939, precisamente co inicio da Segunda Guerra Mundial, traslada a súa sede oficial e os seus recursos e o seu secretario xeral a Washington. Vai funcionar dende Washington e o seu presidente mundial vai ser nada máis e nada menos que un español que chamase Joaquín Ruiz Jiménez, pero que ademais Joaquín Ruiz Jiménez está en íntima conexión con un galego, un propagandista galego que chamase Maximino Romero Lema. Nese momento non é sacerdote, é un militante da propagandista católico que forma parte de Pax Romana e hai unha conexión tamén nesas redes transatlánticas. E, polo tanto, despois de ver estas pistas, voume centrar un pouco xa nos tempos que deberíamos de ter en conta o que podemos ter en conta, non? Falamos dun primeiro tempo de setembro do 39 a febreiro do 42, onde a posición tanto norteamericana como a posición vaticana é unha posición de temor fronte ao avance que parece imparable, non só do fascismo, que non é tan preocupante, o fascismo italiano, senón do nazismo e das súas redes culturais, as súas redes económicas e militares tamén, é un primeiro achegamento entre posicións católicas e norteamericanas, que incluso podemos ver para Galicia. Non poño aí, por exemplo, unha noticia da visita do embaixador norteamericano a Santiago, a Catedral de Santiago, etc., ou as reunións entre o goberno e o ministro de Exteriores de Franco, o conde Jordana, co delegado diplomático do Nuncio Apostólico en España, pero tamén co delegado apostólico nos Estados Unidos, que ademais, para máis Inri, podíamos dicir, eran irmáns. É dicir, Gaetano Cicognani e Anleto Cicognani eran irmáns, un era o encargado dos asuntos vaticanos nos Estados Unidos e outro era o encargado dos asuntos vaticanos en España, que, por lo tanto, iso facilitaba esa conexión. De feito, os dous irmáns visitan entre xullo e agosto, percorren España, visitan distintos lugares en España e reúnense co goberno, non? O cal ten a súa significación. Por lo tanto, é unha situación de agardar por tempos que son complicados, son difíciles, de intentar establecer unhas alianzas e que, como dicíamos, é moi significativo a conexión a través de Pax Romana, dese novo presidente mundial, o español Joaquín Luis Jiménez, que é nomeado presidente mundial de Pax Romana, lembremos, ca financiación norteamericana, porque Pax Romana dende ese momento vai ser financiado casi nun 95% con dinero norteamericano, con dinero da Acción Católica Norteamericana,
pero con un presidente mundial español que intenta conectar esas redes, por unha parte, hispánicas e panamericanas. Acaba de crearse meses antes a sección de Asuntos Culturais no Departamento de Estado, encargada precisamente de fomentar as redes culturais, fundamentalmente con Latinoamérica. E ese modelo das redes culturais e da conexión e da utilización da cultura como unha diplomacia máis ou menos encuberta, pero moi activa e moi influinte en Latinoamérica, vaise trasladar o contexto europeo, vaise trasladar ao contexto español e galego. Eh, Temos unha etapa posterior que vai do 42 ao 44 e aí a etapa onde ciméntanse a través de redes norteamericanas e do Vaticano esa conexión entre Portugal e España, esa conexión entre o régimen de Salazar e Franco, que favorecese a través da conexión dos embaixadores, a través da conexión dos bispos, etc. Vai ser moi importante aí o labor de o embaixador Hayes en Madrid, fundamentalmente, sobre todo, o cónsul Velac, que vai ser logo cónsul en Argentina, en Cuba, en moitos outros lugares de Latinoamérica, pero que vai fortalecer a súa experiencia nesa España da Segunda Guerra Mundial. No caso galego, isto pode apreciarse no plano simbólico, por exemplo, no Ano Santo Compostelano de 1943, onde hai unha clara competencia entre que modelo de Ano Santo vender. O modelo de Ano Santo vendido pola Falanxe, máis cercano ás posicións falanxistas, as posicións máis cercanas ao nazismo, e o modelo católico máis tradicionalista ou máis posibilista, segundo os casos. Por exemplo, Espés, a revista das Xuventudes Católicas de Pontevedra, pois ten un discurso, varios artigos de crítica fronte ao nazismo, fronte ao paganismo, fronte ao totalitarismo, a incidencia de moitas publicacións católicas máis na tradición fronte ao suposto discurso revolucionario da Falanxe, etc. Isto vai ser verse moi ben no conflicto acaecido na Universidade de Santiago, non? Entre o rector Ruiz del Castillo e o que vai ser logo o rector, que era ata ese momento o delegado da Falanxe na Universidade, Legaz la Cambra, non? Que remata pois ca dimisión do rector Ruiz del Castillo, a dimisión dos católicos, e o ascenso, o poder da universidade da Falanxe, non? Pero que vai ser, bueno, pois unha batalla máis dentro desta partida entre os diferentes intereses. Daquilo que falábamos da denuncia dos aliadófilos, os católicos como aliadófilos. Ben, podemos ver a evolución incluso das organizacións católicas nesta época, non? Digamos que, bueno, do 36 ao 46, como podemos ver aí, o número de sacerdotes non aumentou moito, o que si vai aumentar moito vai ser o número de seminaristas menores, o número de nenos que ingresan no seminario neses anos, pero moi significativo apreciar como a mocidade masculina da Acción Católica entrou en un proceso de clara decadencia, non? En moi notable decadencia. Fronte ao ascenso das seccións e as organizacións falanxistas, a mocidade masculina, que fora moi forte na Segunda República, pois entra nunha decadencia absoluta. É neste momento onde podemos falar de unha feminización das organizacións católicas. É dicir, ata os anos da Guerra Civil, as organizacións católicas eran fundamentalmente masculinas, a militancia católica era fundamentalmente masculina, pero despois da Guerra Civil a militancia católica vai ser moi claramente femenina. Iso quere dicir algo, non? E por último, porque temos pouco tempo, pois é unha etapa moi interesante, a etapa que vai dende suño do 44 ao decembro do 45, dicir, dende o desembarco da Normandía é unha, pois, xa máis que evidente, previsible derrota do Terceiro Reich e do nazismo, o cambio das posicións que van mudando, xa dicíamos antes do nomamento dos novos bispos, pero tamén das posicións, por exemplo, que mudan nos servicios de inteligencia. Poño aí algunhas do debate que realízase a través dos distintos informes dos servicios de inteligencia, da Oficina de Servicios Estratégicos, en torno a que facer con eses servicios de inteligencia unha vez que, bueno, Francia está liberada e igual xa non ten moito sentido
ter eses servicios de inteligencia en España. O debate vai ser, ten sentido seguir en España ou para alentar unha posible democracia, un sistema liberal democrático, ou ten sentido seguir en España para loitar contra o previsible comunismo. Vai estar por aí encamiñado. A medida que avanzan os informes o que veñen a decir, como podemos ver aí en algúns resumos, é que non temos recursos para fomentar ou desenvolver unha posible democracia en España, non contamos ca chave para facer isto sería moito máis complicado, pero sí temos recursos e temos a necesidade de controlar que va a pasar co comunismo en España, igual que está a pasar en Italia ou en Grecia ou noutros países. Entón, ese planteamento cara ao futuro vai ligar tamén unha nova cooperación cos católicos. É dicir, esa non vai ser unha cooperación contra o nazismo, senón que vai ser unha cooperación moi importante fronte ao comunismo. Dende logo, o antigo embaixador en Madrid, Hayes, vai ser un dos alentadores desta tesis, pero van ser outros máis tamén os que defendan estas posicións. Nesa posición abunda aquela cuestión da relación con Portugal. Poño aí unha foto da conexión do Opus Dei con Portugal, é unha foto en Braga, unha visita a Braga, onde van establecer unha conexión, e tamén na Universidade de Coimbra, dos líderes do Opus Dei, é dicir, o escriba de Balaguer, Álvaro del Portillo e o obispo de Tui, do que antes falábamos, pois en relación co Opus Dei. Non? Pois é unha conexión que se vai manter, sen esquecer tamén que Galicia vai a ser o último punto de saída de chegada de informacións importantes que teñen que ver con ese final da guerra. Primeiro, é o último punto que visita no que está presente o embaixador Hayes antes de volver a Nova York, antes de dar os seus informes en Washington, e o primeiro punto que visita do que fala Ruiz Jiménez cando, tras unha nova viaxe aos Estados Unidos, un mes nos Estados Unidos e Canadá, regresa a finais do ano 45 para defender a posición de España e a posición dos católicos españois na Segunda Guerra Mundial e unha posición do posible futuro de España no contexto internacional e nas institucións internacionais, que, como sabemos, pois, vai ser moito máis complicado nos meses seguintes. Por lo tanto, bueno, non deixa de ter interés estas cuestións que, como vemos, bueno, fannos ver que Galicia, ademais do wolframio, do que agora se falará na seguinte sesión e que foi moi importante, pois ten algunhas conexións que permiten establecer permiten establecer relacións interesantes en as que penso que debemos seguir investigando nos próximos anos para, bueno, pues, aportar unha información moito máis exhaustiva e seguro que moito máis interesante. Por último, de cara a esa construcción do futuro, hai unha pastoral moi importante do obispo de Ourense, Hacia la paz en el Hada, que é unha pastoral marcada polo tradicionalismo, onde falase de como debe ser o modelo político da España do futuro fronte ás aspiracións da Organización das Nacións Unidas, é unha crítica a denuncia das Nacións Unidas sobre España, e hai unha posición moi tradicionalista, pero tamén vemos o nomamento de Fernando Quiroga Palacios, que vai ser un home do posibilismo, xa era un home do posibilismo no ano 33-34, cando o Vaticano pensaba en facelo próximo obispo de Ourense, cousa que non pudo ser naquele momento por dificultades, pero tamén as posicións norteamericanas. Nese mesmo día, onde anunciase o nomamento de Fernando Quiroga Palacios como novo obispo de Mondoñedo, están as declaracións do financiero norteamericano Frank Ryan sobre o futuro de España no mercado internacional. Quen é Frank Ryan? Frank Ryan era o xefe dos servicios de inteligencia, os servicios de espionaxe do despacho ibérico, é dicir, o encargado de controlar toda a rede de información establecida en Portugal e en España. El vai ser agora o gran organizador de unha corporación internacional dedicada fundamentalmente a levar os negocios que antes estaban en mans de alemáns, que agora van a pasar a ser en mans dos aliados, fundamentalmente en mans norteamericanas, e establecer as novas redes de espionaxe tamén, pero tamén financeiras,
entre os Estados Unidos e España, porque a pesar de que os Estados Unidos eh, fan, digamos, a postura teatral de que o seu embaixador deixa Madrid, nunca deixou de haber relacións máis ou menos encubertas entre os dous réximens en función dos seus intereses colectivos. E nada máis, un pouco o que pretendía é presentar este panorama de pistas, de posibilidades, algunhas cuestións que permítanos ver esas redes, eses tempos que debemos de ter en conta. Moitas gracias e nada, espero que o debate sexa o máis produtivo posible. Chao.